todo aquilo de non dá rengleiras no viño, se non ve mal se futuro do meu castelo do viño, se non ve mal se futuro do meu castelo do viño. El mal se construya, dixo Paco entusiasmado, e animando aos civiles pra impoñer o mandado, e animando aos civiles pra impoñer o mandado. Pedradas mandou o povo, elles foron a perilla, os que enchen de auga Castrelo e dan a luz a Castilla, os que enchen de auga Castrelo e dan a luz a Castilla. E hai que rematar a historia dun pobo do noso Ourense que ten xuíz secretario e tamén señor forense, que ten xuíz secretario e